E que facemos coa lógica capitalista nos vínculos e nos afectos cando nos fan sentir que non valemos nada, non? Porque eu, por exemplo, non teño ese capital simbólico que campa ben nos stories de Instagram, sabes? Que vas ao local de moda de par de Eva Patiño e é a filla de unha persoa importante, ou ten un traballo moi guai, se non que a filla dun balbino e dunha balbina é unha señora random de pacotilla. E fanche sentir que non vales nada, porque no mercado dos afectos non vales nada. A min fixéronme sentir isto. E que fas ti con iso? Porque iso fírete moitísimo. Ese rexeitamento, exclusión, desprezo. En plan, eres moi guai, pero eu prefiro esta xente que campa. Usas a lógica capitalista tamén para valorarte. E daquela dis, o meu valor, eu díxeno así, non? O meu valor non é negociable, non sirve no mercado dos afectos, porque é un valor intelectual real, nin sequera teño, eu mesma non teño capital simbólico que acredite o meu valor, porque non teño recoñecemento, non teño títulos e mestrados e libros publicados, eu que sei. Eu sei do meu valor, mas sei que, como non se pode trocar, ninguén quere iso. Mas quéreno de algunha maneira. Eu deime conta que de algunha maneira quéreno. Que pasa? Que non me dan nin a validación. Non me dan nin a validación. Non me contratan. E daquela eu que fixen a miña metáfora, porque meu a min mesma, Patiño, ti és... Eu son moi aficionada aos libros antigos. Ti és ese libro antigo que é moi valioso, pertenciu a unha persoa moi importante e leva aí aínda do seu puño e letra unha anotación que amosa que foi. E ese é o valor simbólico que moitas persoas que estaban na miña vida querían de min. Iso que che digo eu, é a miña amiga, pero po churrasco non a chamo, po evento non a aviso. E ademais, que isto ainda me dixeron onte, día que ti sabes escoitar. E que ademais sabes escoitar. E daquela eu podo ir ali botar mi mierda. Porque houve un tempo que me autodefinín como punto limpo emocional. Dixo, é que a xente só me ven ca merda. Po churrasco non. Pa botar a merda, Patiño. Se eu daquera quero valorar iso, podo dicir que como non se pode trocar no mercado, aí reside o seu valor. Mais, desde o amor propio, por iso a soidade ética, retiramos ás persoas a posibilidade de facer de nós un capital simbólico. Un valor simbólico neles é a miña amiga, non son a túa amiga. O mellor funo, pero ti nunca foches a miña amiga ou o meu amigo. Así que a mí non me chames amiga. E isto é bonito dicilo, pero pasa, eu vivín unha historia moi heavy de cando unha persoa non ten a ninguén que teña valor de stories, de figurar, compartiu comigo unha historia aparentemente bonita, foi basicamente porque non había nada mellor. Pero os seus son moi guai. Mais as cousas importantes que eu teño non cotizan no mercado dos afectos.